Estamos no Museo Etnográfico da Fonsagrada con Camaño Ameixeiras, unha formación musical que xurdiu no 2018 e xa conta cunha intensa traxectoria a nivel nacional e internacional. Teñen un estilo baseado na música tradicional galega mesturada con elementos da música contemporánea, situando a emoción en primeiro plano. Nós somos Miguel, Dalia, Ainara, Iria, David, Lucía e Paula. Boa tarde e benvidas á Fonsagrada. Boa tarde. Como xorde o dúo Camaño Ameixeiras? Coñecíades vos antes da música? Pois, non nos coñecíamos antes da música, coñecíamonos de vista por ser estar as dúas ligadas á escena da música tradicional galega. Foi así unha casualidade de coincidir nun festival e que unha amiga en común nos dixera: "Jo, vos tedes que facer algo xuntas porque creo que descadrar moi ben." E eu, que xa sabía que non había mellor acordeonista que Isabela, eu dixen: "Eu o que queiras contigo o a fin de mundo." E entón, pois, ela díxeme: "Pois eu tamén encantada, agora mesmo estou rematando superior, pero cando acabe, pois escríboche." E entón, pois, dali a uns meses, de repente recibo un email de Isabela Camaño dicíndome de si quedamos para tocar, e fui eso, quedamos informalmente na miña casa, compartimos así: "A min gustaba esta música, a min esta, tal", e quedamos para tocar e vimos que fluía. E pouco a pouco, pois, fomos facéndome dar o proxecto e xa, pois, decidindo facer un proxecto profesional do Camaño Ameixeiras. Como recordades o vosso primeiro concerto xuntas? Pois a verdade é que eu recordo con moitísima emoción, porque foi en setembro de 2018, levábamos moi pouco tempo tocando xuntas e ainda teñamos moi pouco repertorio. De feito, tiñamos pouquísimo repertorio, non ni sequera para encher unha hora. Pero sacáramos un vídeo, non? Sí, sacáramos un vídeo, pero non tiñamos todavía unha hora de concerto, ni moito menos. E chamáronos e foi como: "Bueno, a ver, encantaríanos, pero non temos todavía o repertorio. Veña, que seguro que sí", tal, convencéronos e xuntámonos así como unha tarde ou dúas. Unha tarde ou dúas, dito. Digamos, moi intensivamente, todo o día. Xuntámonos bastante, máis dunha tarde. Sí, dúas. Bueno, pero sobre todo dúas tardes, eu recordo sobre todo dúas tardes. Vale. E nada, e perfilamos un repertorio, íbamos nerviosísimas e emocionadísimas a partes iguais. Foi, además, no Monte de San Pedro da Coruña, e foi un concerto moi bonito. Sí, é que foi un festival moi chulo. Sí, sí, sí. A verdad que o recordo con moitísimo cariño. Despois de escoitar a vosa música, vimos que hai unha pequena pegada na Fonsagrada. En que vos inspirou Florencio? Pois, como violinista que toca música tradicional galega, Florencio inspiroume en todo. É o máximo referente que temos e que podemos escoitar. Para min é un virtuoso auténtico. De feito, que hai grabacións de cando era novo que, o sea, era un portento da música popular. E para min sempre foi o meu maior referente en canto a ornamentos, en canto a maneiras de tocar, en canto a repertorio. E de feito sempre penso que falta unha dignificación do violín galego, como hai a gaita galega, pois creo que debería haber violín galego e que todos deberíamos estudar moito máis a Florencio. Si, é buena que non son violinista, para min tamén é unha inspiración, pois como trata o que dís, a ornamentación, a interpretación, as microtonalidades, e que usa recursos riquísimos. Si, creo que, bueno, intento a veces, pois, copiar algunha das das características, do seu fraseo, dos seus ornamentos, e pareceme, pois, sí, pareceme maravilloso. De feito, bueno, eu sempre cantei e toquei a pandereta, pero cando empecé a descubrir a Florencio e cando empecé a cantar e tocar ao mesmo tempo, eu tamén quero facer isto, sabes? Aprendín así, pois, ao principio con él, aprendendo os seus temas.
Vimos que nestes dous discos tivestes moitas colaboracións. Tedes aínda algunha pendente? Con quen vos gustaría facer unha canción? Uf, pregunta difícil, non? Sí, bueno, o primeiro disco realmente ten moitas máis colaboracións que o segundo, que casi todo nós soas. Bueno, sí, o primeiro disco queríamos que fora como unha festa con amigas, non? Incluir así a xente admirada, que queríamos que estivera aí, que era como o noso bautismo de lume. Pero no segundo queríamos que fora algo máis íntimo e sí que temos para o futuro algunha idea, pero non sei se pode contar. Home, gustaríanos colaborar con María Arnal, encantaríame. Tamén nos gustaría colaborar con Rodrigo Cuevas. O sea, podo decir o que me apeteza, non? Sí, sí, claro. Gustaríame colaborar, o sea, que fixéramos algo con Maro. Con que máis nos gustaría? Sí, non sei, a con ver con Germán si... Díaz, temos super pendente facer algo, a verdad que sí. Nos facer algo con Germán Díaz. A ver que o que se pode materializar disto. Cales son os vosos referentes musicais? Bueno, creo que os primeiros referentes, ou mellor dito, as primeiras referentes que temos as dúas son as mulleres que cantaban e que tocaban pandeireta e que facían foliada nas aldeas, non? E que moitas veces pois son as grandes olvidadas. E, bueno, ahora, por sorte, estás empezando a dignificar esa figura, pero creo que elas son a máxima inspiración a través de todas as recolleitas que temos e que moita xente xenerosamente comparte, que, bueno, sí que temos un pouco de nostalgia, ¿no? De todo ese tempo onde nas aldeas pues, vivíase esa situación que agora pues, temos que coñecer a través de arquivos, basicamente. E, bueno, para min esas son as primeiras referentes. Sí, sobre todo neste disco traballamos bastante traducir esas panderetas aos nosos instrumentos, o violín, ¿no? Así rítmicamente, e tamén o acordeón. E sí que estivemos facendo como moito traballo de escoita e de intentar levar os nosos instrumentos, que foi moi interesante. E de investigación en arquivos e sí, cancioneiros. Sí. Sí, despois, pois, as referentes, pois, podemos traducir, o sea, podemos decir as mesmas coas que nos gustaría colaborar. Pero, bueno, tamén podemos falar de dos nosos mestres. Eu podo falar de Gutier Álvarez, que para min foi un músico que me ensinou casi todo o que sei e que me motivou moitísimo co violín. Estoulle moi, moi agradecida. Sí, eu por citar unha persoa, pois Mercedes Peón, que agora tamén temos a sorte de tocar con ela. Bueno, é do meu mesmo povo. Para min sempre foi pois esa figura que quería pois parecerme, ¿no? De algunha maneira. Sí. E super inspiradora. Sí, sí. Pero poderíamos citar moitas máis. Con 5 anos de traxectoria artística, que balance facedes da mesma? Bueno, a verdad que creo que non nos podemos queixar, ¿no? Creo que basicamente estamos bueno, casi bebindo do que facemos, do dúo, da música. Estamos, bueno, pues, alcanzando pouco a pouco pequenas metas e chegando cada vez a máis xente, tendo máis concertos, tanto dentro como fora de Galicia. Bueno, creo que o balance é moi positivo, ¿no? Sí, eu creo que vamos medrando lentas pero seguras. Sí, acabamos de sacar o segundo disco e creo que estamos moi contentas con como van as cousas. Ahora tamén tivemos unha oportunidade moi boa en outubro, que foi que fomos ao WOMIS, que é unha feira de programadores moi importante. E a raíz de aí... Músicas de raíz de todo. Sí, e a raíz de aí pois vamos a poder viaxar bastante con este proxecto e algo que tamén nos fai moita ilusión. Do primeiro disco, Aire, agora Quitar o Aire, que foi o que mudou? Bueno, máis que mudar como algo oposto, creo que foi unha evolución, non? O primeiro disco pois era a nosa carta de presentación ao mundo. E era, bueno, un disco que recopilaba os nosos temas, o noso repertorio que levamos
tocando desde o principio de da formación e que para nós eran temas que por algunha outra razón eran especiais, ¿no? Tanto para Antía como para mim, que nos facía ilusión porque estaban conectados emocionalmente que estiveran aí. O segundo disco ten outro enfoque, un disco máis conceptual, está baseado nun concepto que é a ritoloxía popular galega, e todo xira pois arredor deso, non? Como un leitmotiv que o une todo e que lle dá coherencia. Entón foi un traballo distinto porque foi partir tamén de algo extra musical, non? E bueno, neste caso antropolóxico, que tivemos a investigación antropolóxica tamén de parellamente a investigación musical. Entón foi un traballo como distinto e a nivel musical creemos que, bueno, que igual salimos un pouco máis dos clichés de instrumentación que sí que igual estaban máis presentes no primeiro, e é un disco pois máis experimental, si é que se pode chamar así, no? No que xogamos a buscar novas sonoridades, a explotar recursos tímbricos, posibilidades dentro da formación, dentro do limitado que é o formato, porque somos dous instrumentos acústicos, pois explotámolo ao máximo e buscamos pois que de repente o acordeón non pareza un acordeón, o violín non pareza un violín, e eso foi unha búsqueda moi moi interesante. Sí, se cadra o primeiro disco é máis luminoso, máis de celebrar, e o segundo pois é máis escuro e ao mesmo tempo creo que máis minimalista, pero máis poderoso, o sea, máis visceral, sí. Máis visceral, máis emocional, sí, estamos como máis desnudas, pero ao mesmo tempo creo que estamos máis poderosas. Moitas grazas por concedernos este tempo. Queremos tamén agradecerlles as nosas profes, a Foliada Fonsagrada e ao Museo Etnográfico que nos axudasen a facer esta actividade. Esperamos que teñades unha boa foliada e unha actuación magnífica. Este detalle é para vos. Esperamos que vos guste. Muchas gracias a vos. Wow, Mel. Bueno, qué bien también esto. Esto además para los cantantes y a lo mejor que les puedes regalar. O sea, que Mel la consagrado. Nada, esto es una maravilla. Muchas gracias.